Case 15.000 persoas visitaron esta fin de semana o Viamar Stock, en Ribeira. A Asociación de Empresarios fai un balance positivo desta nova edición que puxo en valor o comercio local ribeirense. Esta fin de semana o Malecón de Ribeira tivo máis movimento do habitual. O venres a mañá inaugurouse a 21ª edición do Viamar Stock, a feira de oportunidades impulsada pola Asociación de Empresarios local. Unha vintena de negocios levaron as súas existencias á rúa con descontos especiais, o que incentivou a chegada de xente para coñecer as súas propostas e foi todo un éxito. A verdad que sí, foi un fin de semana que o tempo tamén nos acompañou non ao 100%, que, bueno, hubo así un poquinho de calor, pero, bueno, en realidad fixo moi bo tempo, e a verdad que, bueno, foi o primeiro ano tamén que decidimos incorporar aos de seguridade un contador de personas, entonces, bueno, estamos moi satisfeitos porque nos visitaron casi máis de 14.800 personas, no cual, pois, oye, que xa consolidado que é o tema da feria do Viamar Stock, non? A realidad non temos aínda a información de todos os que participaron no evento, pero, bueno, a verdade é moi positiva e, bueno, é un evento que sempre está funcionando e a día de hoy, pois, bueno, está funcionando moitísimo e a xente moi contenta. Ademais, trátase dunha feira que impulsa as vendas no comercio de proximidade. A verdade é que o pequeno comercio está pasando polo tempo que está pasando, as circunstancias que son, pero, bueno, a verdade que se liquidou moito do que realmente estaba xa en fin de temporada e ahora xa para coller e empezar a nova campaña. E, iso sí, agradecer a todos os que nos visitaron, a todos os que nos compraron e, bueno, a verdade, seguir apostando igual polo comercio local, que, como sigo dicindo, a ciudad ten que ter comercio, ten que ter hostelería, porque senón non se entendería unha ciudad sin o comercio local, non? Ao longo do Viamar Stock realizouse un sorteo de vales, algo que tamén incentivou a compra entre as persoas que se achegaron ao recinto. Son alicientes que sempre se están incorporando en este determinado tipo de ferias. Este ano incorporamos o sorteo dos 3 vales que só os volveron a gastar e xa na mesma feria. Sempre é tamén darlle como un pequeno premio tamén aos que nos visitan para que realmente pois estén gustos de vir ao Viamare. O Viamare, ao fin e ao cabo, como eu sempre suelo dicir, é unha feria que compras por precio, non, como se suele dicir, por necesidade, non? Os precios son moi asequibles e no que o comercio sempre responde para que a xente encontre e leve o que realmente pois tamén necesita. Aínda queda moito verán, polo que as actividades impulsadas pola Asociación de Empresarios de Ribeira non rematan. Isto é un mes moi fuerte en todas as actividades da asociación, é certo que o Viamar son xa 21 edicións, xa estamos xa para poñer a sacar xa o que é o Gastromar o 5º ano tamén, que, bueno, que ese tamén é outro traballo moi grande que está levando a cabo a asociación para poder seguir tendo e mantendo, digamos, esa feria de gastronomía. Nós estamos super tamén contentos e, bueno, xa en breve teremos un poquinho máis noticias de como vai ser o evento. É certo que seguimos, como vos digo, non? Que Ribeira ten que ter actividade, Ribeira ten que seguir dinamizándose, e en ese sentido, pois, olha, apostar tamén polo Concello, que nos está apoiando codo con codo, e coa Xunta de Galicia, non? Destacou a incorporación de novos negocios á Asociación de Empresarios e sinalou que polo momento está a ser un bo verán para a entidade e para os asociados. Está claro que julio e agosto están sendo moi completos de xente, moi completos de actividade, vese que hai moitísimo turista, pero, bueno, tamén é certo que temos que, digamos, aproveitar, darlle o servicio tamén aos turistas, e, como non, á xente daqui de Ribeira, pero tamén o que temos que ter ben claro é que nós temos que estar de enero a diciembre de todo o ano, e en ese sentido, pois, temos que seguir traballando por todos os meses, en concreto, apuntalar un pouquiño julio e agosto, pero seguir traballando todo o ano. A xente que realmente ve o traballo que se está facendo, pois sí, hai xente que se está animando, se está dando de alta para participar nas actividades que nós estamos desenvolvendo, e tamén é certo, sin o asociado tampouco non poderíamos levar a cabo moitísimas actividades. Polo que sinalou que cantos máis asociados, máis actividades poderá desenvolver a asociación para dinamizar o comercio local.